identidade o sinal de identidade efectivamente das políticas do déficit público. O Partido Popular é un auténtico vasalo, sigue os mandados deses que espolian e que empobrecen ao conxunto dos traballadores e da xente de ben deste común deste país e efectivamente propicia un debate que creemos que está enturbiado e que está creando bastantes problemas. En segundo lugar, o Partido Popular o que está facendo, de facto, é dar un golpe de Estado ao texto constitucional. Está dando un golpe de Estado, un golpe de morte, ao título 8º da Constitución Española. Ese título que fala da distribución do modelo territorial do Estado, que efectivamente era un pacto de mínimos no tempo da Constitución, pero que efectivamente neste caso introduce o sesgo xa da morte definitiva, porque vulnera non solamente a proposta que fai o Partido Popular, a propia lei, o propio texto constitucional, no que ten que ver coa autonomía local, coa suficiencia financiera e un montón de preceptos máis, senón que ademais está vulnerando varios dos preceptos do noso Estatuto de Autonomía, en particular o artigo 40 e o artigo 27, e mesmo tamén o artigo 1.2 da Lei de Administración Local de Galicia, cando nestas normas falamos claramente de que o cerne da distribución territorial do noso país debe centrarse xustamente sobre o que son as nosas parroquias. Esta norma, como saben, o artigo 45 fulmina directamente estas propias estructuras e mesmo tamén chega a condicionar as propias parroquias a este manido déficit público. Só di se poderán crear no caso de que non haxa ninguna dificultade de carácter económica. É unha norma, en definitiva, que fulmina e acaba con esa estructura constitucional. É dicir, que están vostedes diante de un proceso constituinte, o que pasa que, señores e señoras do Partido Popular, nos procesos constituintes, fai falla darlle voz ao pobo. O pobo ten que decidir se está de acordo con eses cambios que pola porta de atrás vostedes están a levar adiante. É unha lei con unha mala técnica xurídica. É unha lei que xenera con moitísima confusión, que mesmo nos seus objetivos fala de clarificar as competencias das administracións locais e non solamente non o consigue, sino que o dificulta. Velaí o caso de que nos remita unha posterior lei na que no artigo 5 nos di vai a falar das competencias que van a ter as administracións locais. É unha lei curiosamente falsa e falsaria porque fai responsable e criminaliza aos municipios de unha débeda que, desde logo, non foron eles as que os contraeron, foron eses estafadores e delincuentes que son os señores dos bancos. A débeda deste país non a contribuíron nin a causaron as administracións locais e na memoria fala de que hai que reducir 7.129 millóns de euros. Por tanto, criminaliza as administracións máis próximas aos cidadás e mesmo, ademais, tutela e considera que son entidades menores. A pesar de que fala dunha falsa austeridade e dun recorte de 7.000 millóns de euros, é unha norma que non ten memoria económica. Maior déficit, mesmo formal, non cabe. Unha lei, como dixemos, recentralizadora. Se carga, de facto, as competencias dos municipios do conxunto deste país, pero que ademais é recentralizadora porque oprime e concede competencias que ata agora sempre foron dos municipios á propia comunidade autónoma ou mesmo a unhas institucións que son absolutamente caducas, e xa que fala a lei de evitar duplicidades, o que tiñan que facer vostedes era optar por eliminar as deputacións, un niño de corrupción e de clientelismo. É inaudito que esta lei o que faga é justamente reforzar estas institucións. Casualmente, as alegacións que fai a Xunta de Galicia opta pola fusión de municipios. Ese éxito do Partido Popular, un municipio, dous municipios que non suman máis de 5.000 habitantes en máis dun ano, eso sí, di que se non se propicia a fusión de municipios, se pode rematar, obviamente, pulan pola defensa das deputacións. Unha lei privatizadora, unha lei que ademais recorta en ideoloxía, casualmente se carga as competencias en materia
de Igualdade dos concellos, ou casualidade, pura ideoloxía, privatizadora porque impide a iniciativa local en cuestións económicas, porque o que lles falta agora a vostedes, señores e señoras do Partido Popular, é facer negocio xustamente nesas materias importantes que lles quedan. Non é casual que as grandes constructoras se recualificaran no sector da enerxía e agora as grandes que estaban no sector da enerxía están xa metendo a man en todo o que ten que ver coa dependencia, co benestar e con todo o que lle queda. Por tanto, unha lei en definitiva anticonstitucional e o máis importante, antidemocrática. Falan vostedes de reformas legislativas, pois o máis importante sería cumplir o pacto da CEGAM e da FEI. E o máis importante sería garantir ao conxunto de municipios deste país a suficiencia financiera. Eles non son os causantes da débeda deste país. Respetémoslle, porque non son os causantes da mesma, e loitemos contra eses principios da propia troika e, sobre todo, o fundamento que trae causa desta norma, que é a defensa do artigo 135 da Constitución Española. Dous golpes de Estado en escaso tempo que, desde logo, vostedes son absolutamente máximos. É dicir, cargarse o título 8º da Constitución e, efectivamente, reformar nunha noite o artigo 135 da Constitución. Gracias, señora Díaz.